Bueno, bon día a todos e a todas. Imos a comenzar o ato de inauguración da 23ª Semana Galega de Filosofía. E ten a palabra, en primer lugar, a coordinadora da aula castelao, dona Ana Regueira García, para presentar esta 23ª Semana Galega de Filosofía. 32. 33. Sí, oye, vale, 33, vengo. 30, sé si, oi, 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 vale. 33. Non sei por que 22. 33. Ola, vos días. Cando os membros da aula castelao nos puxemos de acordo en escoller a política como eixo temático en torno que tiña que xirar a semana deste ano, partíamos dunha serie de inquedanzas respecto aos discursos políticos contemporáneos que se acabaron transformando nos vertebradores que deron lugar ao programa que agora lles presentamos. E que se poderían resumir nos seguintes puntos. Primeiro, antipolítica. Na actualidade instaurouse en amplios sectores da sociedade un discurso no cal baixo argumentos como... Todos os políticos son iguais, todos son casta, todos rouban e polo tanto non hai alternativas. O que se está cadando da poboación é a tendencia a fuxida da política, convertindose en espectadores da realidade que simplemente se escandalizan ante o que hai, pero que o aceptan como unha fatalidade que non se pode mudar e non asumen nin compromisos de carácter político, nin fan reflexións de carácter ideolóxico. Segundo, a antiideoloxía. Coa destrucción dos grandes relatos da modernidade por parte da posmodernidade, aspirábase de inicio a un proceso liberador que, mediante representacións fragmentarias, intentara dar cabida a unha realidade máis complexa que as interpretacións que da mesma facía a modernidade. Ditos discursos posmodernos acabaron convertíndose de feito en coartadas reaccionarias pois, baixo o prisma da relatividade, levouse a cabo un proceso de destrucción dos discursos da esquerda que ao final desembocou na negación dos conceptos políticos de esta. Na actualidade parece ser que non hai diferencias entre capitalismo e socialismo, entre liberalismo e comunismo, entre dereitas e esquerdas. E, por suposto, xa non existe a loita de clases e as desigualdades desde clase son precariado. Terceiro, a pospolítica. A globalización da economía arrancou o poder da política. A día de hoxe os gobernantes prometen, pero non poden cumplir, porque o poder non está nas súas mans, senón nas dos poderes económico-financieros. Este feito está evoluindo non cara unha toma de conciencia por parte da poboación da necesidade de recuperar o poder e a soberanía por parte dos Estados, senón xusto o contrario, levando ou a indiferencia e a impotencia ou entregándose a chamada gobernanza, que vai xo coartada de que hoxa a realidade moi complexa defende a tese da necesidade dos técnicos para gobernar. Deste xeito, a democracia é sustituída pola tecnocracia. No fondo, a idea é que o povo só so vote, pero nin controle nin decida, posto que non sabe. Así, o sistema económico-financiero liberase do control social, pois a política frea a competición e o desenvolvemento. Se eliminamos esta, queda simplemente o mercado. Cuarto, a necesidade biolóxica da política. O ser humano construese como tal na convivencia cos outros, necesita dos demais para poder chegar a ser plenamente. A política, polo tanto, como planificación racional da convivencia, é unha necesidade biolóxica no home, pero non no sentido da ciencia biolóxica, senón no sentido de que a vida humana plena só pode desenvolverse coa axuda dos outros. Partindo desta visión da política, a nosa reflexión é a seguinte, de onde vimos da modernidade, onde estamos na globalización e a posmodernidade. Aonde teremos de ir a unha sociedade sustentable, pero pode darse esa realidade nunha convivencia resida só pola ideoloxía do lucro. Son tempos difíciles para sufragar calquer tipo de actividade cultural, máis ainda se do que falamos é dun congreso de filosofía. Gracias pois ao Concello de Pontevedra, á Universidade de Vigo, á Xunta de Galicia, á Deputación de Pontevedra, ao Ilustre Colexo Provincial de Abogados de Pontevedra, o Parador de Pontevedra e o Instituto Valle Inclán de Pontevedra por facer posible co seu apoio que podamos estar inaugurando un ano máis esta semana. Gracias tamén a todos os relatores que acentaron a tarefa de ilustrarnos e debatir con nos durante esta semana. Agardamos estar a altura da súa amabilidade e que disfruten vostedes desta experiencia e do seu paso por Pontevedra. Vaya tamén o noso agradecemento para o CUB público que ano tras ano participa e toma parte na semana polo seu compromiso e lealdade. Vostedes son a forza que nos dá os folgos e a moral para seguir sacando adiante este proxecto. Por último, desexaría de agradecer aos meus compañeiros da Aula Castelao todo o seu traballo. Gracias pola ilusión, polas ideas e pola coraxe. Vos facedes que todo este esforzo pague a pena. Permítanme rematar exponendo a nosa visión da política. Para nos esta non debe ser entendida só como administración de, senón e sobre todo como proposición de fins donde as asimetrías desaparezan e as posibilidades agromen co objetivo de que cada quen e cada povo desenvolva todas as súas capacidades. Pero esta realidade non caerá doceo. Sempre na historia, os avances sociais foron conquistas arrancadas a quen detenta o poder. E para ese fin, a análise, o compromiso e a práctica liberadora son necesarios. A semana tenta que o menos se analice a realidade contradictoria na que vivimos e que esa análise se converta en exixencia para todos os que, os que, os que escoitemos. Se, se así ocorre, a semana terá todo, todo o sentido. O objetivo é que a actividade reflexiva, crítica e contextualizada desta semana cree conciencia política. Para que algún día poda ser posible o aserte do mestre Marx cando afirma de cada quen, según as súas capacidades, a cada cal, según as súas necesidades. Ben, agora a seguir ten a palabra don Alberto Lastres Couto, secretario da Xunta de, de Goberno do Ilustre Colexio Oficial de Abogados de Pontevedra. Grazas, señor alcalde, señor representante da Diputación. Eh, bo día. Eh, é unha honra para min representar neste acto ao meu decano e aos meus compañeros do Ilustre Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra. Agradezo no seu nome a invitación que nos foi cursada pola organización desta semana galega de filosofía. A nosa institución leva anos vencellada ao desenvolvemento desta actividade, non só polo interese que supón para a cidadanía en xeral, sino pola especial relación que une aos mundos da filosofía e do dereito. Como se sabe, os estudos da licenciatura ou do grado en dereito incluen materias como o dereito natural ou a filosofía do dereito que cumpren o objetivo de completar a formación dos estudantes e eh, futuros profesionais no oído xurídico. E, a Asemade este ano a temática escollida pola aula castelao, filosofía e política, eh, non fai sino afondar eh, no interese que para os abogados terán as charlas eh, e coloquios que se van desenvolver ao longo eh, do evento e, en especial, en canto a necesaria relación eh, que debe existir entre o exercicio da política e a procura e defensa dos dereitos fundamentais da persoa. Novamente, quero agradecer a Aula Castelao a súa agarimosa invitación a participarmos nesta semana galega de filosofía. Moitas grazas e moito éxito. Ben, agora ten a palabra don Xosé Leal Fariña, deputado delegado de Cultura e Normalización Lingüística da Diputación de Pontevedra. Bo día a todos e a todas este. si... Ah, agora sí. Eh, bo día de novo a todos e eh, a todas. Eh, gracias ao alcalde, eh, presidenta da Aula Castelao, eh, representante do Colegio de Abogados. Eh, a verdade é que hoxe esteamos aquí na 33 edición da Semana Galega de, de Filosofía e veñamos a, a falar de, de política, eu creo que é moi, moi relevante e máis nos tempos que, que corren agora mesmo. Eu creo que nós, os que, os que nos adicamos á política, uns con máis, dende hai máis anos, outros de tempos máis recentes, eu creo que votábamos en falta, pois, sobre todo nestes últimos anos, pois unha reflexión seria e profunda do que, do que é o mundo da, da política. Non, non só da práctica política a nivel administrativo, como moi ben antes indicou a presidenta, senón da política pois, como maneira de relacionarnos eh, dentro da, da sociedade. Eu creo que, que son necesarias estas ornadas eh, para, dar, a, para dar a entender que, que a política pois, é, un, é unha ferramenta con, con pasado, con presente e, sobre todo, con, con futuro. Eh, en día pois, se, eh, se fala moito de nova política, de bella política, de, de casta, como ben citaron antes, E eu creo que o que debemos entender nós os políticos, eh, eu me refiro a me refiro a min personalmente, pero sei que colectivamente pois eh, hai políticos que se entendemos a política como, como un elemento transformador da sociedade e eu creo que, que a sociedade na que na que nos atopamos pois precisa precisa de políticas pois para para interpretar o que o que o día o día a día vendo incluso que son as, as temáticas das, das edicións anteriores, pois un se dá, se dá conta de que, de que realmente todo está relacionado coa filosofía e, eh, e, e nos dá que pensar pois que que moitas veces a filosofía pois, se, se trata nun, nun, segundo, nun segundo plano e debe ter a importancia vital que eu creo que se lle dá pois, a con estas jornadas e ven con outras, con outras actividades. Entón, eu creo que debemos aproveitar eh, Estas jornadas para reflexionar, eu creo que está ben eh, as reflexións que poden dar aquí os ponentes, pero solo sobre todo as reflexións que poden surdir pois eh, de todos e todas vos, a a xente que asistides ás as, ás as porque eu creo que temos que temos que tomar conciencia de que de que a, a política temos que facer eh, todos e todas, eh, todos e todas temos que ser partícipes e temos que, que demostrar que dende, que dende abaixo se fai política e que a política pois pues, debe estar presente en cada unha das, das partes da, da nosa vida. Eh, eu un pouco máis teño que dicir, sí que indicar que, que bueno, xa que estamos eh, na Semana Galera de Filosofía e está organizado pola Ala Castelau, eh, para nós desde a Deputación que estamos este ano pois, pues, conmemorando o ano Castelao, coa chegada de Castelao a Pontevedra, pois eh, é tamén un, un orgullo ver, eh, ver que Castelao está presente tamén en estas jornadas, eh, sempre estivo presente e, e queremos que este ano, pois, eh, As jornadas en sí, pero todo que é actividade cultural, pois, da, xa non só de Pontevedra Cidades, senón de toda a provincia, pois teña un eixo vertebrador na figura de, de Castelao, por iso entendemos que é un artista tan multidisciplinar que, que abrangue todo e eu creo que o pensamento precisamente pois é unha das cuestións nas que, nas que máis podemos ver a influencia que, que tivo e que, e que seguirá tendo ao longo dos anos. Moitas grazas. Ben, tócame a min agora intervir nesta 33, iso é o defecto de feto, non poñer as gafas ben postas. Eh, bueno, quero, en todo caso, en primeiro lugar, saludar a, a querida presidenta da Aula Castelao de Filosofía, ao representante do Colegio de Abogados, ao querido diputado provincial de Cultura, a todos os ponentes e asistentes a esta 33 semana de filosofía, e darlles a ben chegada a Pontevedra, de novo, Para tomar parte neste 32º encontro do Mundo da Filosofía Galega, ao que desexo obviamente un proveitoso e agradable de curso. Eh, a cidade de Pontevedra, como vos digo cada ano, abre as súas mellores portas a quen chega dedicado á reflexión, ao debate, aos necesarios matices e precisións que, exixe, que exixen a complexidade das cousas, especialmente nas horas de frivolidade e urxencias que atravesamos. Ademais, este ano, vides a falar de política. Da política, en teoría, en astrato, en xenérico, pero tamén polo que vexo no programa da política concreta dos asuntos que forman parte do debate público. ou o que é o mesmo, vides a falar directamente ou indiretamente da vida da xente, das empresas, das institucións, dos países, de como se exerce o poder, de quen o ten e quen non da participación da historia, da democracia, do rumbo que leva o planeta das ideas e das ideologías. Cada unha das sesións desta semana constituirá por si sí mesma unha interesante mirada crítica sobre algún aspecto deste universo de conceptos e magnitudes ao que chamamos política. E se me permitides, gustaríame realizar ante vos unha pequena referencia a dúas dimensións que moi frecuentemente me veñen á cabeza. A primeira, a banalización mediática a que estamos sometidas as personas que exercemos responsabilidades políticas. O poder, a través da súa enorme estrutura mediática, pon constantemente na picota a actividade política simbolizada nas personas que participamos nos procesos representativos. É certo que algunhas persoas, máis das que quixéramos, utilizan esta actividade para fins particulares ou egoístas, pero tamén son moitas as que se achegan para exercer e decidir sobre os asuntos públicos segundo a súa ideoloxía, sexa esta socialista, liberal, centralista, nacionalista, en todo caso, ideas ou maneiras que definen xeitos distintos de abordar o futuro. Denostar a política e os políticos en xeral é unha sorte de fascismo de concepción predemocrática do poder. Consiste en desmerecer a organización pública ao goberno de todos. Consiste tamén en poñer en cuestión a capacidade de autoorganización social que é ao que chamamos política. Pero, contraposta ao ámbito público, existe a estrutura privada, as grandes empresas, as bolsas ou mercados. Frecuentemente, a culpa dos desaxustes sociais sempre atén o goberno, o Estado ou o sector público, nunca os grandes emporios económicos ou a ideoloxía liberal ou neoliberal que determina o noso sistema. A política cumpra así un papel secundario ao que van a parar todas as queixas, mentras que o poder real queda impoluto xa que a súa misión só é acumular riqueza e capital, non responsabilizarse sobre o Estado do mundo. Eu son dos que aínda creemos que, por riba de calquera explotación económica, de calquera interés privado, debe estar o interés público ou político, organizando a economía en beneficio das persoas. Deben ser o conxunto dos povos, expresándose a través da política, os que definan a regra de xogo os que tomen as decisións con independencia de lobbies, de exércitos ou de grupos de presión. Chamádeme iluso, pero estou convencido de que a invasión de Irak, de Libia e agora de Siria foi ou está sendo unha invasión de intereses privados non só duns povos sobre outros, nin siquera dunhas confesións religiosas sobre outras. Outro asunto do que me gustaría falar, e aproveitando este foro, é o que se dou en chamar nova política, despois de que este sistema cruel e corrupto colmase a paciencia de moitos cidadáns que con toda razón se botaron á rúa pedindo dignidade. A min sempre me resultou chocante ese simpático xeito de simplificar a batalla, porque resulta que, por exemplo, neste Concello e noutros Concellos, levamos máis de 16 anos dando a volta a esta cidade con resultados claramente evidentes en cada un dos aspectos que se queiran observar. Pois resulta que para algúns somos ou éramos bella política. Con política, coa nova e coa bella, pero sobre todo practicada con ideas e sentidiño, imos conseguindo resultados en materia de separación dos asuntos religiosos e civis, eliminación de gastos suntuarios, optimización dos recursos públicos, defensa contra os lobbies, xestión do medio e a ecoloxía urbana, memoria histórica, igualdade de xénero, diversidade sexual, transformación urbana, integración e cohesión social ou mantemento ou mantendo a necesaria tensión cos altos poderes económicos do Estado que manexaron para deixar ou queren deixar 60 anos máis esa pestosa fábrica de Ence na nosa ría. Oxe, ademais, embarcámonos nunha revolucionaria maneira de abordar un dos grandes retos do noso tempo, a xestión do lixo para devolverlle á terra a materia orgánica que collemos prestada. Queremos un concello e unha cidade mellor nun país mellor, nun planeta mellor e facémolo grazas á política, ao marxe de tendencias de consumo e de intereses económicos privados, misturando un estudado e consciente pragmatismo coas ideas máis avanzadas do planeta. Tal como fixemos a reforma urbana apoiados no coñecemento, o rigor e a convicción de que entre todos podemos lograr un mundo que pague máis a pena alternativo ao que nos ofrecen os designios do poder. Amigas e amigos, falalles unha persona que aínda ten fe na capacidade de autoorganizarnos para ser cada vez mellores, para loitar xuntos a prol de mellorar a nosa xenda futura. Grazas a todos e a todas por vir por deixarme inaugurar esta semana de filosofía unha das citas máis importantes do noso ciclo cultural anual. Feliz Semana Galega de Filosofía, declaro inaugurada ou declaramos a ah, 33 Semana Galega de Filosofía. Moitas gracias.